O alcalde de Ribeira, acompañado polos concelleiros de Medio Ambiente e do Mar, desprazábase esta mañá ata a praia do Castro Catía para supervisar as tarefas de recollida de pellets que están a levar a cabo os traballadores contratados pola aseguradora da armadora do buque. Súmanse así as brigadas da empresa Traxa, que a Xunta destinará ás praias con especial protección ambiental, como o Parque Natural de Corrubedo ou aquelas pertencentes ao Parque Nacional das Illas Atlánticas. Chegamos a un bo entendemento coa empresa aseguradora, unha empresa que vai contratar persoal de Ribeira, do noso concello, para facer esas tarefas de limpeza durante o tempo necesario que manteñamos esta alerta ambiental e que poidan retirar todas as boliñas de plástico que se están depositando nos nosos areais. Tamén tivemos coñecemento pois hai uns días de que a Xunta de Galiza, mediante a empresa Traxa, vai tamén proceder a realizar as limpezas das praias que teñen pois unha protección especial, que son as do Parque Natural de Corrubedo. Dende o Concello de Ribeira seguirán a destinar todos os medios posibles para frear o avance da marea plástica. O alcalde confirmou que dende o pasado 13 de decembro, cando chegaban os primeiros sacos á costa ribeirense, o Concello leva xa retirados 82 sacos enteiros, os que se suman aos numerosos restos recollidos nas xornadas voluntarias de limpeza. Levamos en total, dende o inicio desta vertedura contaminante, dende o día 13 de decembro, levamos retirados 82 sacos enteiros. No día de onte chegaban 4 sacos á zona de Corrubedo, á zona do Corgo, que foron retirados pola nosa Brigada Municipal de Emerxencias, que segue todos os días monitorizando todo o noso litoral para retirar todos eses sacos que conteñen millóns de partículas plásticas que se depositan nos nosos areais. O material recollido está a ser depositado nas naves municipais do Servizo de Limpeza, á espera de instruccións por parte da Xunta para ver como proceder. Mentres tanto, o Concello está a realizar unha estimación do gasto que supón a mobilización de persoal e de recursos en todo este dispositivo, que entenden debería ser asumido tamén pola aseguradora.